E mentras avanzan os traballos, Crespo anunciou que se van volver reunir cos veciños e coa dirección do Instituto Laxeiro. Entre todos estudarán a posibilidade de deixar de sentido único o treito entre a Rúa B e a Avenida González Taboada para facilitar o movemento de autobuses que operan no centro de estudos. Pese ás posibles modificacións, mantense o prazo de remate das obras para o mes de agosto. O mellor por sería unha boa inauguración coincindo coas festas dos Dolores, anca obra o normal é que no mes de agosto xa este totalmente acabada. Pero bueno, deixaríamos ese mes de marxen para poñer pequenas cousas que van faltando, de mobiliario urbano, etc. Os traballos de urbanización supoñen un investimento de case 1 millón de euros.